está unha manifestación en defensa do Monte Galego. Nos neste momento, os convocantes, entendemos que ante o que significa o cambio climático, a ordenación do Monte Galego é fundamental para mitigar todos os seus efectos. É unha manifestación que pretende poñer en valor un Monte Galego con futuro, que busca a rendabilidade e sustentabilidade social, a biodiversidade, que busca que o rural esteja vivo, que non vivamos baixo un risco como é unha política forestal do Partido Popular, que entre fomentar a industria do lume por o tipo de especies que se fomentan de monocultivo do eucalipto, ao servizo dunha industrialización que só favorece as pasteiras en menoscabo de outras actividades agrarias, de outras actividades especialmente agrogandeiras, e nun momento onde, ademais, o territorio galego, onde o 94% do noso territorio é rural e está sendo neste momento amenazado, entendemos nós, por esta política forestal, que en vez de apostar por crear riqueza, emprego, por crear sobre a base dunha ordenación do monte que permita a compatibilidade con outras actividades agrarias, nun risco onde a reforestación de terras agrarias, a eliminación de madeira que permita un monte multifuncional con madeiras de calidade, donde o dereito a producir teña tamén que o ciclo productivo da madeira se transforme íntegramente no noso país, é todo, polo tanto, un chamamento a un monte galego con futuro e como alternativa, que xa tamén puxemos de manifesto no seu momento moitas das organizacións que hoxe estamos aquí na Iniciativa Legislativa Popular, que hai un ano o Partido Popular rexeitou, que o PSOE tamén rexeitou, e que pretendía poñer en valor precisamente este monte galego con futuro.